E outra cousa tamén moi importante é vir a este santuario. O que sí non suele facer moita xente é cumplir o ritual para sacar o mal de ollo. Eses males, verdad? Que a veces están aquí e que poden causar graves daños. Entón, un dos rituales é vir, por suposto, rezar a Virxe, que nunca está de máis, é barrer debaixo do altar. Entón, se me acompañas, aquí xa temos preparado todo xa e os útiles. Entón, con a escoba, nos barremos no sentido contrario ás agullas do reloj 3 veces detrás do altar. E despois de barrer 3 veces aquí, nesta fornela, se lle botan unha esmola. 3 monedas sería perfecto para que a santa te protexa e che saque o mal de ollo. Así que a próxima vez que veñades ao santuario da Lanzada, non está de máis rezar e cumplir o ritual, porque, como dicen os galegos, por si acaso é a velas ainas. Vale, ata despois. Grazas.